Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón, en colaboración con Feromón, unha empresa pioneira no desenvolvemento de produtos de síntese natural, presentan a última innovación para o control da iesca na viña, Fertimón YesClip. Todo para utilizar en mestura dos tratamentos convencionais para a prevención, cura e erradicación do fungo da iesca. Se a iesca é un problema, solucionao con Fertimón YesClip. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Esta semana visitamos no polígono de Setepías en Cambados a tenda agraria Forbi. En funcionamento dende o ano 2008 levantouse entre 4 das grandes cooperativas vitivinícolas e agrarias que existen no Salnés. Cun mercado potencial de 1.200 socios, o centro non só pon ao alcance de viticultores e agricultores os materiais e produtos que precisan para coidar os seus cultivos, senón que tamén lles ofrecen asesoramento técnico e incluso se desplazan ás súas parcelas para atender consultas puntuais. Forbi é unha tenda realmente feita por 4 cooperativas, neste caso Orsal Ortumia, Martín Codas e Vitivinícola Rousana, Paco e Lola, pero queremos que realmente viña calquer persona aquí dos arredores que moitas veces non saben que estamos aquí. Entonces, a miña idea é que se animen a acercarse por aquí, polo menos a pegarlle un vistazo á tienda e calquer dúda que teñan, que non la pregunten. Neste espazo poden atoparse todo tipo de útiles pro traballo na terra, así como tratamentos, abonos, planta nova, sementes ou incluso roupa profesional. Abonos fitosanitarios, todo o que ten que ver con corchos, botellas, para facer trasegos, ferramentas para palas, lallas, cavaollos, motoserras, desbrozadoras, hidrolimpiadoras, sulfatadoras de mochila, roupa para a xente realmente, guantes, todo tipo de guantes, arneses, máquinas de atar, máquinas de poda eléctrica, máquinas de atar eléctricas, piensos, macetas, algo de droguería tipo lejías en formato grande, detergentes,
algo de tuberías, algo de rejas para facer cierres, plantas, frutales, bueno, pode se me ocurre 50.000 cousas máis, que, bueno, intentamos non ter moita cantidad de cada, pero polo menos ter a demanda que nos pida a xente. Insisten en Forbi en que este centro está aberto tanto a socios das cooperativas fundadoras como a calquera viticultor ou agricultor da zona. O traballo a gran escala permítelles ofrecer prezos competitivos nalgúns produtos, pero a principal baza coa que xogan é o asesoramento. A futuro barallan incluso artellar algún servizo de distribución para chegar a clientes que non se poidan aproximar por distancia á central. Intentamos comprar maior cantidad de volumen para que lle salga un pouquiño, ou sobre todo máis económico para a xente. Aquí realmente o beneficio que hai é para os socios, realmente. Pode vir calquer persona de fora a comprar, como en calquer outra tienda. Habrá produtos que estén máis baratos e que estén máis caros, pero sobre todo nós o que queremos dar é unha atención ao público. Unha mellor atención ao público, un servizo, unha calidade, por exemplo, un problemas de poda que ten un señor que ten unha tixeira que non lle corta ben ou que non se lle adapta a folla para as podas ou eu que sei, ou que non sabe podar realmente, pois quedámonos co teléfono, chámolle un día que se poida, acercame á finca, díjolle como faría eu, explícame como faría el, e bueno, é así, si lle convence o que nós lle decimos, a nosa explicación e despois deixámoslo un poquinho na man del. Nos asesorámoslo en todos eses temas, en temas de horta, ás veces traenche unhas follas con un tipo de hongo ou un tipo de unha deficiencia de nutrientes, entonces, pois mira, dicimoslle, mira, isto é isto, terías que dar isto, aplicacións, non, ou non lle terías que dar nada, ou terías intentar, non só é comprar produtos, realmente asesorar a xente. Moitas veces solucionas ciertas cousas, por exemplo, o pulgón soluciona ao mellor cun pouco de detergente ou cun pouco de Fairy, sabes, lavando as follas, e non fai falta xa comprar produtos. É dar solucións a problemas e intentar minimizar a problemática. Nesta liña de asesoramento están a facer fincapé nestes intres en informar sobre os cambios na normativa de aplicación de fitosanitarios e a exixencia, a partir do próximo 25 de novembro, dun carné básico de aplicador para poder adquirilos en tenda e manipulalos en campo. Non se vai a poder aplicar produtos fitosanitarios se non tes un carné de aplicador de produtos fitosanitarios nivel básico, e non se van a poder comprar produtos fitosanitarios a nivel profesional se non tes un carné de aplicador nivel básico a partir do 25 de noviembre do 2015, ou seja, deste ano que estamos. Entonces, en ese tema estamos facendo medianamente algo de charlas para que a xente se vaya concienciando. Zonas de especial protección, que as máquinas teñen que pasar unha ITV de fitosanitarios específica, bueno, un pouquiño en todas estas cousas, e iso é o que estamos informando ya a xente que realmente que o sepa, porque temos que cumplir. Como complemento deste servizo, tamén barallan a instalación dun punto para a calibración de maquinaria de aplicación e asesoramento sobre as boquillas e utensilios máis axeitados. Intentaremos facer o que é unha calibración de maquinarias personalizadas se a xente non los pide, con tipos de boquillas, velocidades, as que se ten que andar, número de boquillas que temos que abrir, nos ventiladores, que hai que cambiar filtros, bueno, un pouquiño esas cousas, intentar meternos para intentar cumplir sobre todo as normativas estas que nos entran agora. Entre os servizos que ofrecen está tamén a recollida de mostras de solo e a interpretación das análises. Coas labores de poda en marcha ou rematadas, achégase o momento de poñer a punto os terreos dos viñedos aportando, de ser preciso, os abonos minerais e orgánicos que demande o solo. Para iso é fundamental ter realizado estes estudos. En Forbi facilitan o trámite. Antes de abonar, pois, o que recomendamos é cada 3-4 anos pois facer un análisis de suelo ás distintas parcelas. Entonces, nós o que temos aquí é un sistema de facer os análisis de solo. Eles nos traen a mostra, nos deixamos con que quitar a mostra, dicimoslle como teñen que facer, cada un dos pasos que teñen que facer nas súas parcelas. Entonces, traenos unha mostra por aquí de terra, de 1,5 kg máis ou menos. Entonces, nós o que facemos é enviala a un laboratorio para que nos la analicen e despois interpretamos o que pon o análisis. E xa lle dicimos a persona, sea socio ou sea de fora, como ten que o seguinte paso a facer no tema de abonados, se ten que facer algo ou se non ten que facer nada.
Engadir que Forbi é un punto tamén de recollida de envases de fitosanitarios xa usados para destinalos a reciclaxe. Engadir que Forbi é tamén un punto de recollida de envases de fitosanitarios xa usados para destinalos a reciclaxe. Estes recipientes non se poden tirar ao lixo común polo contaminante das materias que contiñan. Nos Salnés os produtores están moi concienciados, como mostra o recoñecemento que hai un sano recolleu o establecemento por ser unha das entidades que máis soportes acumulou en Galicia. Forbi é unha tienda de agregado ao Sifito. Sifito é un punto, unha empresa que recolle os envases de produtos fitosanitarios sempre cando estén limpios e libres de produtos tóxicos dentro. Entonces, eso nós o que facemos é un punto de recollida, é un punto gratuito. Entonces, ao final de campaña ou a mediado de campaña, calquer viticultor ou calquer explotador de horta que dea produtos fitosanitarios, eso non pode ir aos cubos da basura, eso ten que ir realmente a un punto de recollida Sifito, sea este ou sea calquer outro. Son gratuitos e o que facemos é, nos pesámolo, miramos a cantidad que hai, veñen en recipientes, en bolsas, máis ben, metémolos nuns sacos específicos que nos deixa o Sifito, e o que lle facemos é un albarán. Cada persona que entrega ese produto leva un albarán conforme que entregou produtos ou envases de produtos fitosanitarios vacíos e limpios. Entonces, eso ten que quedar registrado, igual que o libro de explotación, e ten que guardalo cada un dos explotadores durante, me parece que son 2 ou 3 anos. Lembrar que Forbi se atopan no polígono de Setepías de Cambados, parcela 52-53, con horario comercial pola mañá de 9 a 1:30 e pola tarde de 3:30 a 7:30, de luns a venres, e os sábados de 9:30 da mañá a 1:30 da tarde. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta, solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Era unha publicación moi agardada dende que o pasado mes de outubro o catador para Galicia da guía de Wine Advocate Luis Gutiérrez estivo en Rías Baixas avaliando 102 marcas de viño. Pasou por todas as denominacións de orixe galegas e o seu veredito saía ao prelo o venres baixo o título Galicia depende. As elaboracións mellor posicionadas acadaron 94 puntos. Entre elas, o título de mellor Rías Baixas foi para Tras da Viña 2011 e El Palomar 2012. Os dous da adega meañesa Zárate. Os dous viños de parcela. Desde el año 2003 que empezamos un poco a elaborar vinos de parcela, buscando suelos, buscando, pues eso, un poco la expresión del albariño, en un suelo en concreto y con unas plantas pues que son bastante antiguas, y hacemos 3 vinos de parcela en este momento. 2 de ellos, que es el Zárate El Palomar y el Zárate Tras da Viña, pues fueron los que puntuó mejor, con 94 puntos. Malia obteren a mesma puntuación, Luis Gutiérrez detense no seu artigo No Tras da Viña, un viño de crianza sobre lías en depósito de aceiro, o que cualifica como profundo. Esta parcela en concreto, ¿no? Tras da Viña, pues la característica que tiene pues es que es un suelo muy pobre, es un suelo muy arenoso, es lo que en común se llama un xabre, con muy poquita materia orgánica. Entonces aquí lo que ocurre es que, como es un suelo pues muy permeable, con muy poca capacidad de retención, pues tanto el agua como los nutrientes no son retenidos por la textura que tiene, y la planta se ve obligada a profundizar más, ¿no? Pues para llegar a los nutrientes y al agua. Entonces, al explorar más profundidad de suelo y más superficie de suelo, pues la planta es capaz de extraer pues más lo que es el terroir, más mineralidad, más esa expresión un poco incluso de ahumado, de salino, que para mí es la mayor característica pues de un suelo del Salnés.
Entre a lista dos mellor puntuados, a guía Parker recolle outros nomes propios que, como Detrás da Viña ou El Palomar, corresponden a viños de pequenas adegas, pequenas producións, pero cun marcado selo o terruño. Alberto Nanclares 2012, Nanclares Cochinela 2012 ou Pazo de Señorán Selección Danada 2007 son algúns dos que se fixeron con 93 puntos. Los productores que somos más lo que en Francia pues es un viñerón, pues que somos más viticultores que bodegueros, o sea que desarrollamos mucho más o intensivamente el trabajo en la viña que en la bodega, pues es lo que pues en este momento más está valorando un poco pues esto, la crítica internacional, ¿no? Yo creo que es un poco como un reconocimiento a una forma de elaborar y a una forma de producir, ¿no? Más que a un vino en concreto. De hecho, él pues bueno, hace también como unas recomendaciones de bodegas, ¿no? Cuáles son las bodegas a seguir, y todas son o muy pequeñas o pequeñas. Xa apuntaba nesa liña Gutiérrez en outubro mentres cataba no Consello Regulador de Rías Baixas. O futuro dos viños é apostar pola terra, o realce da tradición e a calidade. Realmente lo que estamos es mirando hacia atrás a la tradición y yo creo que eso en este momento te da una ventaja competitiva. Si tú estuvieras con variedades internacionales, pues tendrías que salir a pelear en precio. Y eso está duro porque hay mucha gente haciendo vinos muy buenos a unos precios súper competitivos. Entonces para mí, obviamente, tienes que competir con personalidad, y el tener esa variedad de uvas es un lujo. Zárate non está só de noraboa polo recoñecemento obtido no campo dos francos. 5 marcas de tinto elaboradas pola adega obtiveron entre 91 e 93 puntos. Foron Zárate 2013, os monovarietais Caíño, Espadeiro e Loureiro 2012 e Balado 2013. Son vinos que pues eso, que exteriormente se valoran mucho. Y la verdad es que hubo dos tintos, un tinto nuestro que fue el Loureiro Tinto 2013 que tuvo 93 puntos, y también hubo un Caíño de Forjas del Salnés que tuvo 94 puntos, y realmente quedaron los blancos y los tintos al mismo nivel en esta cata. Y yo creo que, bueno, ya lo comentamos muchas veces, que quizás diversificar un poco la producción en este momento pues es yo creo que muy bueno para la denominación de origen. Obter un recoñecemento e unha puntuación tan elevada nunha guía como The Wine Advocate é a mellor promoción que se pode lograr a nivel internacional. Malea que a publicación ten poucos subscritores en España. En Estados Unidos si é referente, aínda que máis interesante para os produtores é o peso que está a cadar en Asia. De feito, afirma, pertence na actualidade a un fondo de Singapur. Se nota que Asia, que es un país que no tiene tradición en el consumo, países pues como Tailandia, como Vietnam, pues que son nuevos consumidores, ahí sí que el efecto es muy directo. El efecto es muy directo porque para ellos es realmente un ranking de calidad de los productores, y ahí sí que es pues algo que en unos días se nota la repercusión. A repercusión da guía do gurú Robert Parker foi inmediata. O artigo apareceu en internet o venres ás 10 da noite hora española, e o sábado pola mañá en Zárate xa tiñan solicitudes para adquirir botellas dos seus albariños. Nosotros sí estamos exportando a esa zona, pues tanto a Singapur como a Corea, como a Tailandia, pocas cantidades, pero ahí sí que te hacen reservas y al día siguiente. Si la publicación fue un viernes, pues el sábado por la mañana ya hay importadores que ya lo han leído y que ya te hacen reserva de esos vinos.
Zárate asina así un 2014 moi proveitoso, xa que a este recoñecemento internacional hai que unir a súa inclusión no top das 100 mellores adegas do mundo, elaborado pola revista americana The Wine and Spirits. Fíxate ben neste produto. Vai te interesar moito. É o mellor herbicida para silvas, siestas, mimosas, toxos. E é selectivo, só elimina a maleza. Bótalle Garlón, o mellor desbrozador. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. O saber da tradición. O esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño. O próximo mércores a Casa de Galicia en Madrid acollerá a xornada Galician Wines 2015. Dirixida a medios e profesionais do sector, o programa comezará ás 11 da mañá cunha cata no túnel dos viños e destilados, na que se atoparán máis de 100 referencias de elaboracións galegas. Ás 12 do día, o sumiller Luís Paadín presentará a súa guía de viños destilados e adegas de Galicia 2015, coa intervención do delegado da Xunta en Madrid, José Ramón Ónega. As catas continuarán ata as 2 da tarde e de 6 a 9 da noite. Para participar é preciso confirmar a asistencia a través do correo electrónico info@servino.net. O albariño Martín Codaxilias 2011 ven de ser nomeado o mellor viño de España 2014 na categoría de viños brancos novos en barrica. A Asociación Española de Xornalistas e Escritores do Viño foi a encargada de outorgar este título, logo de catalas preto de 640 marcas que se presentaron a concurso. A distinción será entregada ao vindeiro 10 de abril en Montilla, Córdoba. O Foro do Alcohol e da Saúde da Unión Europea vende outorgar ao programa Wine in Moderation, do que España forma parte, a maior cualificación posible, un 100 sobre 100. Os avaliadores externos do foro salientan que o informe presentado pola asociación en 2014 ten unha moi boa estrutura e expón con claridade os logros acadados polas administracións que participan no mesmo. O programa Wine in Moderation botou a andar no 2008 coa intención de fomentar hábitos de consumo saudables e responsables de viño, reducir o consumo abusivo de alcohol e promover a cultura vinícola. O Instituto Galego do Viño vende abrir o prazo para participar no curso de especialización en barman profesional que se celebrará a partir do 2 de marzo na Cidade da Cultura, en Santiago. Profesionais de renome a nivel nacional e internacional serán os encargados de impartir as clases, como o mellor barman do ano FIBAR 2014, Alberto Pizarro. En total, 145 horas lectivas que se desenvolverán os luns en sesións de mañá e tarde para as xornadas teóricas e a partir do 28 de abril os martes de tarde para desenvolver os contidos prácticos. As prazas están limitadas a 25. Os interesados poden anotarse a través da web institutogalegodovino.com. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web
Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Se non boto Fertimón, perdo traballo e produción. Ramoncín, non te pases co purín. A modo, a miña terra abono como Dios manda. Complemento o purín con Fertimón e teño a mellor produción. E recorda, coas fórmulas específicas Fertimón, aforras cartos e abonas mellor. Este ano, Ramón, dalle Fertimón. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. O saber da tradición. O esforzo do día a día e a paixón polo ben feito marcan a calidade e o sabor dos viños de Galicia, porque Galicia sabe. Galicia, o bo camiño.